Seguimos no Faladoiro hoxe na compañía de Ángel Currás, alcalde de Santiago, de Xerardo Estévez, exalcalde da cidade, e do profesor Fernando López Alsina, conmemorando o 25 aniversario da declaración do Camiño de Santiago como primeiro itinerario cultural europeo, un recoñecemento que lle outorgaba no ano 1987 o Consello de Europa. Na publicidade estábamos falando tamén do camiño, non? Dicía Xerardo Estévez algo que eu quería recoller, non? Dicía, a que outra cidade do mundo se chega andando, non? Xa non hai. É espectacular. É dicir, pensar que hai xente que está pensando en este momento en Bergen, que ten que vir este verano andando a Santiago, e que outra cidade, é unha especie de tolería, é dicir, bueno, en que outra cidade está pensando alguén que vou a facer unha caminata indo hasta Santiago de Compostela andando? Bueno, eso é algo que dunha potencia cultural, dunha potencia económica e social excepcional, excepcional. E en período de crise como que estamos pasando, máis que nunca. Ainda por riba, esa especie de. E termino. Pero claro, veñen a andar a Santiago por unha sencilla razón. Porque hai un trozo da súa historia donde Santiago de Compostela está metido ali. En Trondheim, en Bergen, en París, en donde vais, ali hai un trozo de unha cidade. Que outra cidade do mundo ten un trozo da súa historia ali, metido? De xeito que sempre hai unha evocación dese lugar, hai un recordo dese lugar. Santiago ten oficinas, por así de turismo colocadas en todo o mundo. Algo excepcional, como apuntaba Xerardo Estévez, tamén é excepcional que logo lles guste o que ven, non? Que unha vez chegan, alguén decía por aí que na publicidade, quedan extasiados, non? Isto é moito dicir, pero é que moitas veces é así, non? É literalmente así, non? Digo, porque todos nos temos atopado con peregrinos e lles vemos a cara, non? De satisfacción. Non, profesor Alsina? Que dicía vostede na publicidade, e logo lles gusta o que ven. Sí, y además en estos 25 años han pasado también otras cosas curiosas, ¿no? Hay muchos peregrinos que ya han hecho el camino repetidas veces. Y entonces, dada el tránsito tan abundante de peregrinos por el camino francés, pues quieren hacer otros caminos de Santiago y vienen por otros caminos. Entonces, yo conozco a gente, pues, que ya quiere hacer los seis, siete, ocho caminos que pueden llegar independientemente del francés a Santiago, los seis y tal, ¿no? Entonces, claro, la experiencia es distinta, porque hablábamos un poco de la entrada por el camino francés, pero a lo mejor por el camino que viene por Sar o por otros sitios y tal, la experiencia es totalmente diferente, la aproximación a la ciudad, ¿no? Entonces, bueno, también comentábamos que los que vienen por el camino francés se encuentran inevitablemente con un tramo urbanizado. Han venido por parajes maravillosos, por tramos en Galicia preciosos, y de repente se encuentran al final justo con un tramo urbano. Pero es que es inevitable, ¿no? Decíamos que el que viene del norte de Francia y pasa a París, pues cada vez París es mayor, ¿no? É inevitable, pero hai cousiñas que se poden corrixir, non, alcalde? Algunha cousa que mellor a vostede lle gustaría, pois, ver un pouco mellorada, non? Bueno, a mí me gustaría resolver, eu creo que a Xerardo tamén, a entrada desde o camiño francés hasta a Rúa de San Pedro, non? Non quedou ben resolto eso. Ben é certo que é moi difícil resolvelo, posto que hai unha arteria aí con moito tráfico, como me gustaría resolver todo o que é o recorrido do camiño francés. Polo demais, pois eu creo que está bastante ben. Desde o Monte do Gozo, pois realmente os tramos máis problemáticos serían estos dous, non? Agora vamos a voltar de novo o arranxo da Rúa de San Pedro. Esperemos que eso quede en unhas condicións mellores para os peregrinos, porque efectivamente ali o que se fixo foi reducir as beirarrúas e manter a anchura da calzada. Eu creo que eso o vamos a solucionar neste momento, non? Pero si puntábamos que é bonito, non? É bonito baixar pola Rúa de San Pedro e ir aproximándose xa a catedral, non? Sí, supoño que todos os aquí son fochedes peregrinos, é dicir que logo cando ves na carga de peregrinación e baixas pola Azabachería e chegas cos pés cansados e chegas ao Obradoiro, a verdade é que a idea xenial de convertir aquelo un espacio do asombro, non? De que si tiña algunha duda acabo por creer definitivamente de arquitectura. Xogou un papel excepcional. Eu creo que esa idea sigue funcionando, sigue funcionando. A pesar de como está a fachada do Obradoiro, é dicir, que a verdade é que necesita de algún tipo de intervención que vai haber pronto, porque está ennegrecendo demasiado e está sendo unha boa esponxa para o noso pórtico que ahora intentan resolver. Pero a cuestión así máis de chamar a atención, de creer, está conseguida, é dicir, unha plaza excepcional. Sí, a verdade, e pola noite máis, eh? A verdade que impresiona Sí, pero moitísimo. Eu non son partidario tampouco de limpiar demasiado. No, claro. Porque tú comparas ahora a fachada do Obradoiro e a Berenguela e notas un contraste enorme. A Berenguela quedou totalmente limpia de líquenes, limpia de musgos, vista de lonxe parece casi de resina. Sin embargo, eu creo que ese verdín a veces e ese liquen que é o que lle dá o color amarillo á fachada, a xantoria, no? A veces é moi convinte. Vamos a ver como se plantexa a limpieza das torres Solo da que fachada. ese liquen maravilloso que ademais é o verdinegro de Valente, el parduzco de Rosalía, é dicir, que foi evocación literaria, para o meu desengaño comentarme outro día de que ese tostado que eu reclamaba que non se quitara, o tostado está como flotando, despegado, e os líquenes malos están por detrás, Por debaixo, ferindo a catedral. Logo, aí hai un dilema, É algo delicado, non? Que hai que Igual co tema do pórtico, é dicir, con que capa me quedo, pois aquí o mismo, é dicir, que facemos cos líquenes que algúns son preciosos e bellos, como os marelos, pero hai outros que son perniciosos e malos. Na publicidade falábamos tamén dos camiños que se deben estar perfectamente delimitados ou non, non? E dicía o profesor Alsina que en Francia están delimitados, pero non protexidos, non? E apuntaba o alcalde de Santiago, dicía, bueno, pero a protección tamén é unha garantía, non? Para eses camiños. Sí. Aí non concordan, eh? Aí eu estou buscando o punto de. Vamos a ver, o camiño francés se delimitou no ano pasado. Me parece que se terminou o ano pasado. En Galicia. En Galicia, sí. No que se refire ao primitivo, o camiño primitivo e ao francés, me parece que se iniciou o expediente pois fai uns meses, non? Creo que delimitar ben o camiño tamén é unha forma de protexer o camiño. É dicir, evitar agresións, especialmente no eido constructivo, á beira do camiño. Por iso, eu vexo a ese factor que é importante. Evidentemente, hai outros que probablemente pesen tamén, non? Pesan. A ver, ahora lle tocaba ao profesor Alsina poñer. Bueno, vamos a ver. Lo que yo planteo es que lo que justifica una delimitación precisa se supone que es una trama histórica. Y mi planteamiento es que es casi imposible. Bueno, sabemos que pasaba por Sahagún y por Castrojeriz, y que pasaba pues por León, pero entre Burgos Ranero y Mansilla de las Mulas iba exactamente por donde está señalizado hoy o no, porque no es una vía romana. Una vía romana tiene una ingeniería, una calzada perfectamente hecha y basta localizarla, ¿no? Son muy pocos los puntos donde uno tiene la certeza de que por allí pasaban un puente, un puerto en una montaña, etc., ¿no? Entonces, y eso es bueno que se sepa, porque cuando pasa una catástrofe determinada o hay un tramo urbanísticamente nefasto y demás, pues no pasa, en principio, desde mi punto de vista, nada por desviarlo. En la propia Edad Media, creo que era Alfonso IX, en este camino que viene por Lugo, que es el primitivo, digamos, ¿no? Hay el ejemplo clarísimo de cómo el rey ha modificado el traslado del camino real. Y entonces un hospital que había en Lugo, que estaba en el viejo trazado del camino real y por lo tanto del camino, pues se quejan de que como el rey ha cambiado el camino, nadie va allá. Es un hospital para peregrinos, pero nadie va a ese hospital porque el camino va por otro lado. Entonces esto, desde mi punto de vista, efectivamente, podemos delimitar un camino y podemos protegerlo, pero le quita un poco de trascendencia. O sea, la Catedral de Santiago sí tiene que estar perfectamente protegida. El puente de Ribadiso, pues también, pero a lo mejor otros puntos concretos, yo sé que si me están oyendo, que me están oyendo, claro, hablar mucha gente, pues entonces decía yo. Creo que estás diciendo en. ¿Eh? Creo que estoy de acuerdo contigo que dices. Decía yo que en Francia no hay un camino de largo recorrido protegido como tal. Hay tramos concretos y edificios singulares, ¿no? Entonces, el camino francés, hombre, es el camino francés, ¿no? Y tiene ya más de 1000 años a las espaldas. Pero estos otros caminos, por ejemplo, la Ruta de la Plata. La Ruta de la Plata la acaban de señalizar en los años 90, con la mejor buena voluntad del mundo, pero sin la menor garantía de que eso haya sido realmente, ni siquiera si ha habido mucha peregrinación por ahí en su momento. O sea que llegado el punto en el que hay un problema determinado en un sitio, pues no pasa nada por llevarlo por un paraje que tiene un entorno mucho más agradable y humano para el peregrino, ¿no? Eso es a lo que me refería. Insisto, de acordo, unha historia secular de sempre. Eu participei en un grupo que limitaba o tramo do camiño e históricamente referenciamos como as influencias cambiaban o camiño pois sistemáticamente. Dicir, a que conclusión chegamos? Que o camiño é algo vivo, como a vida misma, como a cidade histórica é algo vivo. Isto non é unha foto fixa, unha estatua socrática donde nada se move, non? O camiño é algo vivo, tan vivo que o interés polo camiño e por chegar a Santiago estáse modificando constantemente. Non hai alcalde que evidentemente non teña como obxectivo fundamental "por aquí pasa o camiño de Santiago". Sabedes por onde pasa en Sevilla? En Sevilla pasa por Triana, por el barrio de Triana. Un barrio espléndido. Sabedes? Pasa pola calle nada menos que do pai de Antonio Machado, que naceu en Santiago, que era santiagués. Logo pasa por Triana, pola súa calle. Logo, dice: "Bueno, que ten que ver ahora Triana aquí?". Outro día oía, e bueno, hai uns meses. Pois, bueno, o interés do Concello de Vigo, de Sevilla, de poñer "por aquí paso o Camiño de Santiago". É dicir, que estáse mudando permanentemente polo interés que ten de ter referencias camineras en calquera punto. Iso debe de levarnos tamén que non todo é camiño. E temos que volver sobre outro asunto que apuntamos na primeira parte da tertulia, falaba o alcalde de Santiago do europesimismo, non? Eu me pregunto se ese espírito europeísta que parece que non está moi vivo, máis ben está un pouco afogado, non? E tamén, bueno, en parte pola crise, por esa loita de velocidades, non?, da que falaba tamén Xerardo Estévez, se non hai maneira de recuperalo, un pouco reivindicando o potencial do Camiño de Santiago. Eso, aquel espírito do que se falaba hai 25 anos non vale para agora? Non vale máis xa. O que é certo Con Merkel xa Claro, non a podemos convencer de ningunha maneira, non podemos facer nada aí. O problema é que estamos desconcertados polo futuro de Europa e estamos sometidos a un europesimismo, a unha crisis social, económica, política e eu creo que incluso de conviccións, non? Entonces, ante esta situación, eu creo, de feito, de alguna maneira o plantexamos o día que conmemoramos o 25 aniversario, non?, que é necesaria unha nova declaración do camiño desde Santiago, desde a Praza do Obradoiro. É dicir, é volver a reivindicar cando aquí no ano 82 veu Juan Pablo II, fixo un mensaxe europeísta desde a mesma Praza do Obradoiro, que é "Europa, encóntrate a ti misma, sé tú misma", ¿no? De alguna maneira, bueno, pois habría que procurar, en ese sentido, a min gustaríame que Santiago tuvera, por fin, esa nova reunión de xefes de Estado europeos e donde aquí se fixera unha auténtica manifestación de recuperar ese espírito europeo, ese espírito tamén de unificación, ese espírito de solidaridade tamén, está claro, ¿no? É un momento, creo, decisivo, vamos a ver se o logramos. Pero é que aquel espírito era verdadeiro, é dicir, aquel espírito do hai 25 anos da declaración de itinerario cultural europeo era acertado. É dicir, Europa. Non era unha pose aquelo, non? No, era acertado. Había convencemento. É dicir, era convencemento de que, ademais de economía, por riba da economía, a carón da economía, como que iramos en relación coa economía, é a cultura. É a cultura que nos vai unir permanentemente. É o máis común que temos na vida, a cultura. Ter moito máis que o diñeiro, porque hai ricos e pobres, é a cultura. Logo, somente esa cultura nos salvará. Logo, Europa volverá a ser Europa si ademais deste furor económico por poñer en orden e polo visto, aos que de abaixo lle chaman tan mal como PIGS, bueno, pois conviría de que al lado dese rigor houbera unha mirada cultural. E por eso a convocatoria de en Santiago, eu creo que é unha convocatoria acertada. Ter volver a ratificar que non é o camiño, sino a cultura o que ten que volver a tecer a relación que evidentemente ten que haber na política e no mundo da sociedade. Dicir, saber que non pode un país como Alemania non pode evitar a memoria de hai 200 anos, de todo o que supuso o gran movimento romántico. Eu un artículo escribín que me gustaría, seguro que o leu, porque é unha muller culta, regalarlle a señora Merkel, bueno, pois, algún libro, los hexámetros de Hölderlin, donde fala de Alemania fala de Grecia. Con unha mirada absolutamente enamorada, unha mirada que convén de novo volver a ver as raíces do camino. E ese mensaje de Juan Pablo II eu considero acertado: "Sé tú misma, vuelve a mirarte". E o profesor Alsina? Vamos a ver. Está na mesma onda ou non? Sí, y además creo que se puede. Vamos a ver, Santiago, con lo que significa, que ya hemos hablado mucho, como símbolo de la unidad europea, está inevitablemente unido a otro símbolo de esa unidad europea, que es Carlomagno. Carlomagno es, después de la desaparición del Imperio Romano, el primer emperador medieval. Y por lo tanto, en el año 800, de repente, se tiene conciencia de que el Occidente tiene una unidad política, ¿no? Bueno, Carlomagno murió en el año 814. En el año 814. Por lo tanto, en el 2014 va a haber mucho movimiento en Europa con tal motivo. Y yo creo que sería el momento de hacer esa reunión de jefes de Estado aquí, a propósito de Carlomagno y Santiago. Ti acordaste da emoción cando visitamos o sarcófago de Carlomagno con el seu do Turpín ali en plata grabado, é dicir, para dous compostelanos que entramos ali, que manda aquel que era deán, non? Sí. Pois emoción de ver ali esta crónica compostelana ali na propia sarcófago. Y es que además, y esto es importante para las dos Europas y demás, Carlomagno es una figura mítica también, es histórica pero es mítica en la Edad Media. En torno a Carlomagno hay un ciclo importantísimo de gestas y de narraciones, una de ellas es el pseudo Turpín, pero no es la única, ¿no? Y esta figura mítica de Carlomagno la reciben perfectamente en el pseudo Turpín, esas aventuras legendarias en España, que es lo que es el pseudo Turpín, más allá de la tal, lo reciben los franceses. En sus historias, en las historias de Francia, entran estas, reciben a Carlomagno. En cambio, no ocurre eso con la tradición alemana, ¿eh? Eso no entra en la tradición alemana. Y sin embargo, del Imperio Carolingio, el Imperio Carlomagno, nace la Francia occidental, que es la Francia actual, y la Francia oriental, que es la actual Alemania. Con lo cual, la figura de Carlomagno, en su vinculación con Santiago y con Europa, sería el momento oportuno para la parte germánica de Europa y por lo tanto Alemania, recordarle también ese papel, y la parte románica y Francia no tiene ninguna duda, porque ya lo tienen en su memoria histórica, ¿no? 1200 anos. Sí. Pois pode ser unha boa data 2014, non? Como apunta o profesor Alsina, non, alcalde? É unha data espléndida. Eu estaba pensando máis no 2013 por ese Acaba de unha data fundamental. Que efectivamente, aínda que según López Ferreiro se cumplirían os 1200 anos da aparición dos restos do apóstolo, pero eu creo que calquera delas son formidables. Lo del 813 no tiene ningún fundamento histórico, ninguno. O sea, todavía en el año 818 el obispo de Santiago era Quindulfo, aún no era Teodomiro. Entonces, eso es que la leyenda de Carlomagno, que dice un libro que hay en la Catedral de Santiago, el libro de los aniversarios, que tantos bienes concedió a la iglesia de Santiago y rezaban por él un día de enero todos los años. Entonces, esta leyenda de Santiago, de Carlomagno, acaba considerándose verdadera historia. Entonces, como todo ocurrió por mediación de Carlomagno, tienen que ponerlo antes de su muerte. Entonces, como muere en el pongámoslo en el 13, ¿no? Esas explicacións así ás veces curiosas, non? Sí. Das cosas que logo trascenden. Bueno, queda moito para o Ano Santo, queda moito tempo aínda, pero supoño que no Concello, bueno, pois estánse exprimindo as neuronas, non? Para, bueno, pois non deixar caer o ánimo, non? Porque isto vai a máis e non se pode permitir que de repente pegue un baixón, non? Creo que o camiño ten unha forza enorme, non? O comentábamos antes, creo que a pesar de que non sexa Ano Santo, pois estamos recibindo miles e miles de peregrinos todos os días. Digo todos os días, todos os anos. E iso é unha boa noticia, non? E iso alimenta, sin duda, o camiño. Falábamos antes do ano 1987 como a referencia cando é designado o primeiro itinerario cultural europeo, pero non nos olvidemos que hai un traballo previo desde o ano 82 ca chegada do Papa a Santiago con aquel mensaxe, e logo outros aspectos como a designación da capital de Galicia aquí e cando xa se activa unha dimensión europeísta do fenómeno xacobeo que se empeza a facer naquel momento e que deu o seu fruto, non? Pois eu creo que agora seguiremos traballando tamén xunto cas outras administracións para seguir activando esa dimensión do camiño. Fechamos tertulia, Xerardo Estevez, a apuntar o que poida, non? Digo, para Decía o alcalde de Santiago, seguimos traballando as outras administracións, Xerardo disposto a aportar as ideas que fagan falta, non? Sí, a mí iso a nova declaración de Compostela 2014 conmemorando Carlomagno, a mí paréceme que, bueno, está na clave do invento. E ademais, tirando da roupa, que tirar da roupa, oye, mira a túa historia, mírate a ti mismo, que as raíces do que eres están metidas tamén en Santiago de Compostela e en toda Europa. Creo que é moi interesante, eso hai que preparalo con tempo, eso hai que convencer a moita xente, eso sí que sí. Non debe de ser doado, non? Eu imagino, vexo que Un buen acuerdo, eso es un envite bueno para la Casa Real, eu creo que é un tema que lle podía interesar al rei del patronato, e eu creo que sería interesantísimo. Sería o momento de ter a reunión do Real Patronato de novo, que non a tuvemos desde fai anos, e ter ese gran evento en Santiago de xefes de Estado. Antes de que esteamos todos asfixiados pola señora Merkel, es decir, antes de que tengamos hálito para vivir y traela aquí, bueno, presidente alemán sería en este caso, pero sí é verdad que bueno, para hablar de raíces culturales que nos unen, que son tantas y tan importantes. O que sí é claro é que os obxectivos daquela declaración do ano 87 se cumpriron e además se superaron, non? E de feito agora calquer proxecto que pretenda ser ruta cultural vai a ter diante a exixencia de sinalización, de intercambio cultural, de cartografía, evidentemente, e de investigación. E iso se vai a exixir cada vez con máis forza, no? Por tanto, eu creo que eso se cumpliu de forma suficiente e eu creo que se superou muchísimo aquela declaración. Bueno, pois nós temos que deixalo aquí, pero quedo satisfeita porque daqui sae unha idea moi interesante, non? Que esperemos que se poida plasmar, non? E que a poidamos ver e que a poidamos tamén comentar nesta mesa. Hoxe deixámolos marchar, que sabemos que teñen axendas ocupadas. Moitísimas gracias por dedicarnos o seu tempo a Xerardo Estévez, a Fernando López Alsina e a Ángel Currás. Grazas aos tres por acompañarnos. Grazas a todos por seguir un día máis o Faladoiro. Saben que seguimos analizando sempre a actualidade aquí en Correo Televisión.